Somos unha fábrica de LED Growlit en Shenzhen, China. Aquí tes as luces de crecemento LED de espectro completo. Con 3 anos de garantía. Como que é flexible. Alta calidade. Prazo de entrega rápido. As ordes do MODM son aceptables. Somos un fabricante profesional de luz LED. Benvido a súa consulta.